días a todas e a todos. Hoxe imos falar da orixe do léxico no galego. Xa vimos isto nas nosas aulas presenciais no instituto, pero imos repasalo a través de 3 vídeos moi pequeniños. O primeiro, o galego é unha lingua románica. Por que dicimos que o galego é unha lingua románica? Que significa románica? Románica é un adxetivo que significa propio dos romanos. Por lo tanto, é unha lingua que aparece como evolución da lingua dos romanos. E por qué? Mirade, na Galiza, antes da chegada dos romanos, como moi ben sabedes vós, que vivides ao pé do castro de Santa Trega, vivían os celtas. E no século I antes de Cristo chegaron a Galiza os romanos. Os romanos naquel momento, como sabedes, estaban se estendendo por toda Europa e creando un imperio. E cando chegaron a Galiza no século I antes de Cristo, dixeron, aquí imos crear unha provincia, a que chamaron Galaequia, que moitos investigadores din que significa terra dos calaicos, que era como se chamaba os habitantes da Galiza cando eran vistos desde o exterior, os calaicos. A lingua dos romanos foi unha das cousas que trouxeron para esta nova provincia que fundaron no noroeste da Península Ibérica. E esa lingua era o latín. O latín era a lingua dos romanos. Así, os romanos dominaron esta provincia que chamaron da Galaequia desde o século I antes de Cristo ao século VI despois de Cristo. Cando desaparece o Imperio Romano, que pasa? Lembrádelo, aparecen o que chamamos as linguas románicas ou romances. É dicir, había un Imperio Romano que ocupaba unha extensión superior a Europa Occidental, tiña diferentes provincias, como a Galaequia, a Lusitania, a Bética, a Tarraconense, todas estas provincias que se encontran na Península Ibérica, e nestas provincias os romanos trouxeron a elas a súa lingua, é dicir, o latín. Pero que pasa? Que cando o Imperio Romano desaparece, deixa de haber unha comunicación tan fluida entre as provincias. Comezan a, por exemplo, non ter unha administración política única común, comezan a non ter tantos intercambios comerciais. E que pasa? Que como se relacionan menos, pouco a pouco, co paso dos séculos, nesas provincias vaise falando o latín dunha maneira diferente. Ata o punto de que, cara ao século VIII, IX, despois xa da desaparición do Imperio Romano, as persoas xa non se entenden con facilidade si son persoas que viven na Galaequia, si son persoas que viven no que hoxe en día é Italia, no que hoxe en día é Francia. E entón, os investigadores conclúen que nese momento é cando podemos comezar a falar de que no Imperio Romano xa non se falaba latín. Falábanse linguas diferenciadas segundo os territorios que se chaman linguas romances. A lingua romance do territorio da Galaequia sería o que hoxe en día coñecemos como galego-portugués. Desculpade, pero mirade, hoxe non vou cortar esta pequena tos que me deu neste vídeo, que sempre ando facendo un montón de cortes ou repetindo cousas para que non me vexades tusir. E é totalmente natural. Entón, como vos digo, en moitas provincias do Imperio Romano van aparecendo linguas propias cando o Imperio desapareceu. E chamámoslle linguas románicas. Cales serán exemplos das linguas románicas? Pois o galego, o portugués, que como sabedes apareceron xuntas como evolución do latín chamándose galego-portugués, o castelán, o catalán, o francés, o italiano. E neste vídeo quedamos por aquí. Coñecemos xa o concepto do que é unha lingua románica, é dicir, aquela que evoluciona a partir da lingua dos romanos, do latín, e que o galego, que apareceu a partir do latín como galego-portugués, é unha lingua románica.